Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, derradeiro programa desta tempada número 25 do Verán Verán. Unha cifra tan redonda que non queríamos marchar sen antes celebralo con vostedes. Imos recuperar anacos destas 25 temporadas e ademais imos recibir aquí a dúas antigas presentadoras, a Silvana Moril e a Úrsula Lorenzo. Ademais, tamén estará connosco aquí o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, para facer balance do que deu de si a campaña turística neste municipio. E aínda que estamos xa a mediados de setembro, os eventos non se deteñen. Hoxe, por exemplo, estaremos na Feira Franca de Pontevedra, na Carreira Popular de Meaño, no Carme de Porto do Son, ou tamén daremos unha volta pola Feira da Cebola aquí neste Concello de Sanxenxo. Benvidos e benvidas ao derradeiro Verán Verán de 2024. Comezamos. Pois comezamos este Verán Verán botando unha carreira no Concello de Meaño. Acaban de celebrar a 38ª edición da súa Carreira Popular, unha cita que se celebra coincidindo coa Día da Virxe dos Milagres. Este ano o padriño foi o triatleta Iván Raña, que tamén acudiu a esa cita canda a outros centos de persoas que tamén completaron ese circuito. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Estamos no Concello de Meaño, onde se están a celebrar as Festas dos Milagres. Este ano hai unha nova edición da Carreira Popular, 38 edición xa desta carreira, onde reúne atletas de todas as edades, hasta os chupetes, os máis pequenos da casa tamén veñen competir. Imos intentar falar con Iván Raña, campeón, subcampeón de Europa, triatleta, ciclista, un palmarés increíble de home, e a ver se falamos tamén con algún dos deportistas que veñen a participar nesta maravillosa carreira, aquí no Concello de Meaño. Os corredores do inferno. Sí, os corredores do inferno. Os mellores, os corredores do inferno. Cantos sodes no club? Pues 18 y fichando más. Estamos ahí, acabamos de registrarlo y estamos ahí buscando corredores que se quieran divertir, que fomenten el deporte. Internacionais teño 11 ou 12 medallas. 11 ou 12 medallas internacionales. Si lle pregunto cantos kilómetros leva corrido... Miles e miles e miles. Casi lle pegou a volta ao planeta. Casi, creo que sí. E que edad ten usted? 72. 72, para que despois dejan os rapaces que correr cansa. No, o correr é como todo, hai que ter pasión polo que un fai. Simplemente eu gustame moito isto, e o día que non vou hasta antes de mal humor. Moi ben, está moi ben. E para os profesionales é duro. Nos tiveronnos que acortar un pouco porque os anos non perdonan, pero moi ben. O recorrido está ben, e máis é moi vistoso a corrida de aquí de Meaño. Moita costa. A final, 1 kilómetro de costa ao final é duro, faise moi duro. Se vas con 5 kilómetros encima e tens que avisar moito ritmo e hasta a meta costou moitísimo. É como 12 en llano ou 13. Dura pero chula, máis sobre todo moito nivel aquí, moito nivel. Temos hasta un triatleta, non sei se sabías, Iván Raña. Sí, Iván Raña. E posición? A verdad que ainda non miramos. Non sabemos que ainda non subiron clasificación. Ainda non subiron clasificación. Pero entre os de primeiros non. Pero bueno, aquí vense a disfrutar, non a competir. Sí, a verdad que disfrutar un pouco e despois a comer todos xuntos aquí nos Furanchos. Que tal, como andamos? Bien. Participamos na carreira na Na andaina. Hoxe na andaina. Hoxe na andaina. E que sodes un club? Somos o equipo de Asmunais do club de aquí do Concello do Asmu Valmeaño. E, bueno, fixemos un grupo de nais e decidímonos apuntar á carreira.
Bueno, primeira muller en entrar na meta, que tal? Bueno, bastante dura. El año pasado la hice por primera vez y como de un año para otro se te olvida la dureza. Y nada, muy contenta del resultado y de haberlo compartido con Adri, que es mi pareja, y nada, fue muy chula, aparte el ambiente es genial y se porta muy bien este año con todos los deportistas. Estuve a punto de darme por vencido, entrar de cuarto, pero después vine a arco de meta y dije, mira, estamos aquí ya, hay que intentarlo. Conseguido. Enhorabuena, deixamos respirar. Moitas gracias. Creo que corrín de pequeno, polo menos a de ciclismo seguro, e volver aquí a Meaño a disfrutar pois deste ambientazo con este día que fai, pois que mellor, non? Cos amigos. Hoxe é un día para disfrutar, non para competir. Sí, para disfrutar, porque ao final eu, bueno, retirei xa de fai 3 anos, corro porque me gusta moito. De feito, ahora quero volver a enganchar un poquinho máis a carreira a pé, estaba facendo moito mountain bike. Eso, o objetivo é disfrutar, estar sano e vir cos colegas aquí. É a 38ª edición, co cal é unha proba xa das clásicas establecida no calendario das principales clubs de atletismo de Galicia e incluso de Portugal. Estive na carreira, no concerto da banda e agora na orquesta. Disfrutando da verbena e deste gran espectáculo da banda de música. Cuidado coa banda, Vaya, músicos tenes claro. Eres de Meaño. Son. Entonces vives todos os anos. Suelo vir, o que pasa é que non vivo aquí, vivo en Granada. Bueno, a mí o concierto da banda gustame moito tamén. E a orquesta tamén está ben. Que estaba mellor, a verbena ou o concerto da banda de música? A banda. Por supuesto. Non compares. Sí, somos máis de banda. Pero ningún é músico, non? No, somos músicos. Este canta mañanas, pero por la noite non se le cantar. Bueno, pois último programa da tempada e como manda a tradición, pois toca facer balance do que deu de sí o verán aquí neste concello de Sanxenxo. Para iso recibimos aquí de novo neste set maravilloso que temos instalado no Parque da Panadeira o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín. Que tal, moi boas? Hola, boas. Benvido de novo ao verán. Xo dicía eu agora, non toca facer balance deste intenso verán que vivimos aquí no concello de Sanxenxo. Como foi a campaña dende o punto de vista turístico? Pois eu creo que foi bo, non? A quen hai máis que preguntar son as persoas que viñeron aquí, pero sobre todo as persoas que se dedican a traballar para acoller as persoas que veñen de fora nesta tempada. Eu creo que foi, que podemos decir que pasamos con éxito este verano, non? Notase que houve moitísimo movimento, agora xa está a cousa, notase que xa estamos en setembro, a cousa moitísimo máis relaxada e moito menos xente, non? Xa volvemos un poquinho a normalidade, non? Logo deste intenso verán. Moito menos xente, pero tamén o que é necesario, non? Hai persoas que é distinto o turismo que ven no mes de agosto que ven no mes de setembro, e afortunadamente o mes de setembro está crecendo moito, está crecendo ben, o importante é que a xente veña, que disfrute, que compre nos comercios, que gaste nos restaurantes, e nos bares, e nos locales de copas. Eso é o que nos interesa a nós, e sobre todo tamén nos hoteles, non? Eu creo que o mes de setembro que vai a ser un mes bo tamén. Bueno, pois se te parecimos mes a mes, comezamos analizando os datos do mes de xullo, unha ocupación que roldou máis ou menos o 73%, que é unha cifra moi semellante a do ano pasado, entón podemos decir que se repite máis ou menos, non? Os bons resultados do ano pasado no mes de xullo, repetímolos agora tamén no 2024, non? A pesar de que co tema do tempo foi moito mellor o ano pasado que este ano, e sendo peor este ano que o ano pasado, como reconocemos todos, ou como dicen todos, pois estar igualado ás cifras, eu creo que é un éxito que supera, non? Entón eu creo que Sanxenxo non solamente se ven aquí por o tema da temperatura como os temos, se chove, se non chove, senón que a xente ven a disfrutar da nosa gastronomía, dos nosos, bueno, dos restaurantes, de pasalo ben, e sobre todo da nosa paisaxe que é inmenso, non é unha praia, non solamente se disfruta cando hai boa temperatura, te tumbas cunha toalla linearia ao sol, senón cando das un paseo por praias que temos moi emblemáticas de todos os airais que temos en Sanxenxo. Eu creo que é o que busca a xente, que eso pois está levando ao éxito, e dentro deso, pois de facer as cousas para que
se sinta cómodo as persoas que veñen aquí sen perjudicar os que vivimos aquí todo o ano. É que lle custou arrancar a este verán porque estábamos aí a mediados de xullo e aínda seguía chovendo, pero bueno, ao final foi despexando, o mes de agosto foi bo en canto ao meteorolóxico e tamén en canto aos datos, pois tamén funcionou moi ben, superando máis ou menos o 90% de ocupación, é dicir, cifras moi semellantes, non a de anos anteriores, non? É todo, exactamente, todo o que ha pasado, o 90% prácticamente pleno cheo, non? Porque eso, son as cifras de que hai hoteles que estiveron ao 100% moitos días do mes de agosto e outros ao mellor non chegaron ao 90, por baixo ao 90, pero nos damos, con canto nos dentes, estamos moi satisfeitos deste mes de agosto, e creo que o mes de agosto valeu tamén para poñer, digamos, a cota e dicir, este é o que necesitamos, agora hai que manternos así. Non, ao mellor non é interesante que veña moito máis xente xa no mes de agosto por a nosa geografía, por moitas cousas que temos de servicios e todo, pero para manterse hai que intentar crecer noutros meses. Entonces, iso é o que estamos traballando desde o ano 2017 no Concello para poder chegar a eso, non de que os 365 do anos non vai haber turismo todos os días, pero que se pode disfrutar todos os días, é polo que estamos loitando. Claro, loitando por ese turismo para todo o ano, tamén incluso no verán se fai mal tempo, e era un poquinho que comentabas agora que non só se trata de vir a Sanxenxo a deitarse na praia ou tomar un baño, senón que hai moitas outras cousas que facer, e mostra diso son os datos que temos, por exemplo, do mes de xullo da Oficina de Turismo, que atenderon a 2000 visitantes, o que demostra que a xente non só ven a descansar e a desconectar, sino que tamén busca coñecer sitios, coñecer paisaxes, facer o que se chama turismo activo, non? Sí, eu creo que Sanxenxo está vivindo un momento dulce, e iso é motivado porque se fan as cousas ben entre as administracións públicas, e agora me explico, e tamén os entes privados, non é? Cando esas confluyen esas dúas partes e se van facendo as cousas ben, te leva ao éxito que estamos vindo ahora mesmo en Sanxenxo, non? Hai que mellorar cousas, pero é verdad que vamos no bo camiño, non? Pero eu que quería dicir que o estudo público, as institucións, eu boto en falta que non hai xa máis apoio sobre todo da administración central a hora de Sanxenxo, por exemplo, para apoiarnos, digo, Sanxenxo, por exemplo, invierte casi 3 millóns de euros cada verán para manter as praias ben, todo o que é seguridade, a limpieza, etcétera, etcétera, non? Entonces eu creo que había que buscar fórmulas desde a administración central para apoiar os concellos como Sanxenxo. Eu, por dar un dato, nós tuvemos máis, pero hubo 3 actuacións que houve que facer en 3 praias en Sanxenxo, porque os temporais fixeron algúns muros que estaban en peligro, e tivemos que pagalos desde cartos de todos os vecinos de Sanxenxo, e non me parece correcto. Eu creo que eso son actuacións que teñen que pagarse desde a administración central a través de costas do Estado, e por iso reclamo sempre que para ayuntamientos, como é o caso de Sanxenxo, debe de haber máis financiación por parte da administración central. Bueno, que é certo que Sanxenxo, un dos grandes destinos turísticos que temos aquí en Galicia, que temos aquí na nosa comunidade, unha referencia pois á altura de cidades como Santiago, como a Coruña, e outra das grandes capitais turísticas que temos aquí, pero claro, neses momentos, non, agora que o debate sobre o impacto do turismo está tan enriba da mesa, con moitas consecuencias noutras cidades de maior tamaño, e tamén aquí en Galicia comezamos un poquinho a falar de todo iso, quería te preguntar un poquinho pois como foron estes meses en canto a convivencia dos veciños e veciñas de Sanxenxo, dos que viven aquí, están aquí asentados todo o ano, e aquela xente que ven de fora. Hai armonía, entendo, non? Entre uns e outros, e ao final son 2 meses ao ano e a cousa levase ben, non? Bueno, que eu creo que tira pedras contra o tellado do mismo, porque se vivimos do turismo, España vive do turismo, que habrá que facer é fórmulas, digamos, para mellorar onde hai esas situacións, porque sean complicadas, como que explica. Eu teño que dicir que aquí en Sanxenxo hai algunha cousa puntual, algún fin de semana do mes de agosto, do mes de xullo, pois que ás 7 da mañán ao mellor se fai un ruido excesivo na calle, pero resulta que aquí veñen 120.000 personas, e son 20 ou 25 personas as que fan ruido, que porcentaxe é sobre 120.000? Entón, a veces exageramos os temas, non estamos preocupados, pasa que esas cousas temos que correxir. Eu xa falei co CES, co presidente dos hoteleros de Sanxenxo, para buscar fórmulas seguramente nos horarios para mellorar un pouco eso, e buscar aquilo que eu digo sempre, que é buscar de que un poida vir aquí a descansar, pero que se poida compensar tamén coa diversión, non? Pero hai que buscar un punto de ese equilibrio para que un se poida divertir e outro poida descansar,
e hai que buscar fórmulas, pero eu creo que as hai, vamos a luchar por eso, para que ter todo perfecto, non? Pero é verdade que a veces hai cousas, excesos que fai pero somos personas humanas e equivocámonos, a veces cometemos erros que parece que está para eso leválo xa a generalizar de que o turismofobia este que se fala, eu creo que son bulos que lle interesa a alguma xente sacar por algún motivo, co cual eu non estou de acordo para nada. España ten que seguir vindo o turismo, Galicia está crecendo un turismo e creo que temos que seguir por esa línea. O Camiño de Santiago está sendo un éxito que nos vai a traer moitos beneficios a Sanxenxo e outros lugares, a outras comarcas de Galicia. Temos que apostar entre todos por eso e non hai que estar preocupados polo turismofobia, hai que erradicalo e hai que tal e punto. Eu creo que son discursos que non conducen a nada. Claro, éxito tamén deste modelo que temos en Sanxenxo, tamén o perfil do turista que se chega aquí, moitas veces, bueno, pois é que se cadra nunha noite de festa fan ruido, son os netos ou os fillos dos que veñen tamén a descansar, porque é un turismo moi familiar, non? Tamén é verdade, sí, é un turismo moi familiar, tamén é verdade. Bueno, pero temos que buscar que aquelas... Home, a mí non me apetece, por exemplo, que ás 7 da mañán unha persona vai a camiñar, porque lle apetece camiñar polo paseo de Sigares, se encontre con 3 ou 4 persoas que van por medios de unha maneira un pouco, pois tal, non. Eu teño que velar por esa persona que saleu a pasear ás 7 da mañán, non por aquel que vai facendo cousas que non procede. Bueno, xa falabas ti antes, alcalde, non, dese mes de setembro no que estamos xa inmersos, un poquinho tamén das expectativas de cara pois o que temos por diante, non, o outono, o inverno, etc. Quería te preguntar polo mes de setembro, porque cada vez hai máis persoas que collen vacacións no mes de setembro. Eu mesmo, por exemplo, estou a piques de coller aí as vacacións e claro, aproveitamos para viaxar precisamente neste mes de setembro, que antes non se facía tanto, non? Antes era xullo, especialmente o mes de agosto. Contanos un poquinho como se presenta este mes de setembro e xa non se estades aí con vistas a, bueno, as pontes que temos aí xa prácticamente á volta da esquina, non? Si, é verdade, pero bueno, se podes ir de vacacións en setembro porque non tes fillos en edade escolar, senón a cousa xa cambiaría. No, o que pasa é que ese turismo familiar no mes de setembro refórzase daquelas persoas que ao mellor non teñen o tema de ter que levar fillos á escola e cousas destas. Entonces, ese turismo está sendo un turismo tamén, digamos, de un poder adquisitivo que lle interesa moito a Sanxenxo. Como comentan os comerciantes e os propios restaurantes que dicen que está habendo, digamos, ainda bastante afluencia de xente a comprar e a gastar, e que se nota de que son dun poder adquisitivo pois bo, e iso é moi bo para todos nós, o sea que ao mellor non veña tanta xente, pero que se siga comprando eso aquí nos comercios e nos restaurantes e nos bares, a nos vennos moi ben, non? E eu creo que o mes de setembro o que temos que seguir é facendo as cousas ben para que siga sendo vindo xente. A mí o que me dicen desde o sector hotelero é que teñen moita reserva para este mes de setembro, é verdade que tamén está axudando a temperatura, está sendo moi boa, está sendo moi agradable, e esperemos que sea un mes bo, e para aqueles que protestaban polo mes de xullo, a ver se con setembro para compensar un pouco, e compensan un pouco, son un pouco máis optimistas, non? Bueno, ademais, seguimos analizando estes datos e os meses máis fortes aquí en Sanxenxo, xullo e agosto, con esa intensísima programación cultural, lúdica, de lecer, en definitiva, que se puxo en marcha este ano dende o Concello, por suposto, en colaboración pois co tecido sociocultural que temos aquí en Sanxenxo, unha amplísima programación. Contanos un pouquiño que balance facedes dende o Concello? Un balance moi positivo, porque a Concelleira de Cultura, Elena Torres, o que está facendo últimamente, tratar de facer pequenas cousas, pero facer algo todos os días na calle, na rúa, para que a xente ao aire libre. E tivemos moitísimas felicitacións por ese tema de non facer grandes concertos. Eu non sou un partidario, por exemplo, de que con cartos públicos pagar a música, facer concertos sin cobrar. Nos xa temos, afortunadamente, o Festival de Costa Feira, que se fai aí no Parque Empresarial, tes que pagar por ali, pasaron por aí miles de personas, hubo 20 e tantos concertos, hubo este ano, non? Nos eso é de aplaudir e tal, ao Concello non lle costa un céntimo, e nos o que temos que facer é eso, pois aí, para facer pequena cosa, dar un pouco de actividade na rúa, como se fai en outros sitios de Europa, que vas por aí así, non hai que facer grandes cosas para que a xente se divirte. Hai moitos artistas, hai moitos músicos, hai moita xente que pode facer cousas que te salen, digamos, económicamente máis rentable, porque faz máis espacialas máis no tempo. Está sendo, a mí está me gustando moito o que está facendo a Concellería de Cultura. Bueno, pois xa me introduciches, tío, o seguinte tema. Se te parece, falamos agora do Costa Feira, un festival que trouxo ata este Concello de Sanxenxo grandísimos artistas ao longo de todo este verán. O
O festival celebrou neste verán a súa segunda edición. Segundo a organización, contabilizáronse máis de 50.000 asistentes que participaron nos diferentes concertos que se programaron en 15 noites dos meses de xullo e agosto. Nesta segunda edición pasaron polo recinto artistas como Black Eyed Peas, Hombres G, Taburete, Neitos e War, Coquemalla ou Sidecars. Tamén a gastronomía tivo o seu espazo coa presenza de diferentes postos cunha variada oferta. Ademais, explican dende a organización, Costa Feira 2024 xerou un total de 150 postos de traballo de xeito directo. Pois aí estaba ese festival Costa Feira. Vou a preguntar ao alcalde de Sanxenxo se tivo ocasión de pasar por ali polo recinto que había no polígono de Nantes, se tiñas algún artista favorito que non te querías perder. Vou a ser moi sincero, pasei por ali casi todas as noites que había concierto, pero preocupado por o tema da xente, aparcamento, policía local, pero non estuve en ningún concerto, pero estuve un alcalde 24 horas, non hai tempo aí. Sí, podía haber ido algunha das veces e tal, pero a verdade é que me dediquei, eran momentos moi complicados aquí, este ano, porque eu estaba moi preocupado co tema de... Estou obsesionado co tema da seguridade, que a xente se sinta cómoda e tal. 50.000 persoas que pasaron en total non é un evento menor, non? E todos os compañeros que formamos o grupo de goberno, que somos 10 persoas, tuvémonos repartindo para estar atentos a calquera cousa, que aunque non facemos nada, é importante que te vexan e que estés ali pendiente coa policía local por se pasa calquera cousa, iso é o que me dediquei, pero o importante é que se divertira toda a xente que foi aos concertos. Bueno, e outro día marcado tamén en vermello na nosa axenda aquí en Sanxenxo é a xa célebre festa da cebola, esa feira tradicional que ademais, vamos ver de contado, tamén había moitísimo ambiente como sempre, non? Sí. Contanos un pouquinho como... que estaba poñendo, de contado, pero antes pregunto a ti. Que sí, tamén se cambiou un pouquiño aí o modelo do tema, tamén me gustou moitísimo. Démoslle premio como sabe as cebolas de ouro, a Xuxo Carreño máis a Lola, a telefone Lolita, a chica del cable, como se chama, que estamos moi orgullosos desa feira, témola que seguir potenciando. A feira da cebola é un tema importante, é un dos eventos importantes para nós, que xunto coa concentración de motos, por digamos que poñen a guinda, digamos, o que é o fin de temporada veraniega en Sanxenxo, non? Pois agora sí que si se che parecimos ver esa reportaxe do que deu de sí esa feira da cebola este ano, 44 postos, sí, como xa decía o alcalde, premios para o posto máis bonito, que esta é unha das novidades deste ano, e tamén, como xa é habitual, para a cebola máis grande, tamén para a ristra de cebolas máis longa, e como xa nos adiantaba o alcalde de Sanxenxo, entregáronse esas cebolas de ouro para Lola Villalustre, extraballadora de telefonía, e tamén para o tiktoker Xurxo Carreño, que dende hai cousa dun ano máis ou menos, pois reside neste concello de Sanxenxo. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, Dani, que tal familia de Verán Verán? Aquí estamos na Praza dos Barcos en Sanxenxo, onde se está a celebrar a 42 edición da Festa da Cebola. Aquí temos talleres, temos ceboleiras, temos unha entrega de premios con dous protagonistas de excepción. E vamos a ver se falamos con toda a xente que ten por aquí, a ver que nos poden contar da Festa da Cebola en Sanxenxo, na Praza dos Barcos. Comemos moita cebola, é unha tortilla como e con unha cruda tamén. Sí, a cebola está moi boa. Que tal? Vemos que acabas de comprar. Sí, estamos aquí con la familia comprando un poco. ¿Si eres de aquí, da zona? No, soy de Barcelona. ¿De Barcelona? Sí, pero mi madre es de aquí, entonces venimos todos los veranos. Que é a primeira vez en Sanxenxo? Não, já vimos há 30 anos. 30 anos? Todos os anos vimos a esta altura. E que che pareceron as esculturas con cebola? São muito bonitas, tem a escola de vela e depois aqui a telheira de Seixinho, também muito gira. É muito giro ver a criatividade das pessoas daqui da terra. O campo que é moi bonito, traballalo e comelo millor. Millor. Isto é gloria. Contigo el río. Para min é a telleira máis bonita. Que son daqui de Sanxenxo? Sí, somos daqui. Sí, vivimos a 1 kilómetro de aquí, aí arriba. Entón veñen todos os anos? Sí, todos os anos. Rico, non? Estou dando clases de emprestado a rapaces e a maiores. Sumo xa maior e levo pos vídeos dos 12 anos. Dixemos uns cuantos anos de 50 metros e ganou o premio. Estábamos decorando unhas ristras de cebola que fixeron na mesa do taller anterior
O que utilizamos son ervas que encontramos na natureza, como pode ser o eucalipto, o romero, o laurel, a mimosa ou a lavanda. E o que conseguimos pois é darlle un toque decorativo a esa ristra de cebolas. Hoy voy a esperar que pase el frío. Estamos aquí en la Feria de la Cebolla haciendo talleres de jabones sólidos. ¿Jabones sólidos de cebolla? Sí, son jabones que los hacemos a base de plantas aromáticas y harinas naturales. ¿Y qué más estás ensinando de aquí a xente a facer? También estamos haciendo ristas de cebolla como se hacía tradicionalmente. ¿De dónde te ven a ti esto? Mi madre me lo inculcó desde pequeñito y me enseñó a hacer jabones y, por ejemplo, uno del proceso de la creación del jabón es un jabón que creamos nosotros a base de aceite de oliva reutilizado, sosa cáustica y agua. Eu son a ceboleira máis bella de aquí de toda a feira. A máis bella de todas? En anos en vender cebolas. Canto tempo leva poñendo aquí o puesto? Aquí, a ver, antes non se puñía o puesto. Antes botabas unha manta vella ou unha corcha no suelo e vendíase encima. Eu viño a vender cebolas cando estaba alá abaixo o no acende o salazón. Non había nin o puerto deportivo, nin había nada deso. Eu hai máis de 30 anos que vendo aquí as cebolas. Ai, levo por mínimo 30 anos. 30 anos? Sí. Que pasa? Que eu vexo moita muller, pero pouco home. Os homens non queren nada de traballo destes do campo, non lle gusta baixalo longe. Pouco lle gusta. A ver ao meu neto, se lle gusta. Aquí ao neto gustarálle despois botar cebola? Sí. Levo 10 anos vindo a Santa Rosalía e sempre me decían, tes o posto máis bonito. Digo yo, pero é injusto que non me dades nada tampouco, porque tardo moitas horas en currarme todo isto. Chama a atención, se nos darades algo, o resto da xente, pois tamén incita un pouquiño a que fagamos a feira un pouquiño máis bonita. E entón quizás me fixo máis ilusión un pouquiño do posto máis bonito. 235. 235 metros. Cantos kilos de cebola? Ai, eso sí, que non te posso dizer porque non te vou mentir, non lo sei. Aproximadamente? Non lo sei que ten moitos kilos, mas non sei, porque non... Eu vou poñendo, collo as caixas e vou enrestando e non vou estar pesando nem nada disso. ¡Baila mi cumbia! ¡Ay, qué rico! Orgullosísimo, de feito non... A ver, sinceramente eu descoñecía o tema da cebola de ouro, porque tampouco estou moi atento ao tema das noticias e tal, porque estou todo o día metido no teléfono, pero en redes sociais. Pero claro, cando me chamou Telmo, estaba o meu pai diante e dixo, pero a cebola de ouro, algo importantísimo, tal. Claro, informeime, vin a repercusión que tiña, a importancia que tiña para a xente de aquí, e dixo, é un honor, é un orgullo poder levar este pin da cebola de ouro por Sanxenxo adiante. Pues estamos muy orgullosos de ella, de todo el cariño recibido, del reconocimiento y sobre todo quería hacer mención especial a Laura, que es la persona que propuso a mi abuela para que le dieran este premio. Esta é unha feira que cada vez colle máis impulso e sobre todo colle impulso porque queremos que as nosas ceboleiras sigan plantando cebolas porque son as mellores cebolas do mundo. Por lo tanto, eu recomendo a calquera que compren cebolas de Sanxenxo porque van a vivir máis anos. Bueno, pois aí estaba esa feira da cebola 2024, alcalde, que gran homenaxe para esta veciña de Sanxenxo, para Lolita, como decía, para Lola, e tamén para ese embaixador novo que temos aquí no Concello, como ese tiktoker, seguido ademais por tantísima mocidade. Sí, por 16 millóns de seguidores, e a Lola, pois, por suposto, Lola Villalustre, Lolita, como dicimos aquí, como conocemos aquí todos, pois estamos moi orgullosos e creo que é un premio, unha entrega moi merecida, pero aí no reportaxe salían as ceboleiras que sin elas non sería posible esas 44 postos de aí, que hai que agradecer moitísimo as ceboleiras o que fan todos os anos para montar esa feira tan bonita, sin elas non sería posible, non? O que boto en falta, en pena, é que non se poidan Sanxenxo seguir cultivando cebolas como se facía fai moitísimos anos. Na parroquia de Noalla vivía moita xente do tema das cebolas, non é unha pena que se vai
perdendo pouco a pouco, non había que recuperarlo, pero bueno, se non dá resultado, pois non dá resultado, que iso é un tema que sería para un debate outra vez, o tema da economía e dos produtos locales. Sí. Bueno, pero confiamos en que os netos xa das ceboleiras non viamos por aí algún rapaz que xa se metía aí a despachar detrás do posto, a botarlle aí unha man á boa. Confiamos en que as próximas xeracións de sanxenxinos pois tamén boten as cebolas como tan tradicional foi aquí sempre, no Concello de Sanxenxo. Bueno, eventos que tivemos que xa desfrutamos aquí neste municipio, pero a cousa non para, porque seguimos con moita axenda por diante, sen ir máis lonxe. Nas últimas horas presentábase aquí no Concello de Sanxenxo esa festa da empanada mariñeira de Porto Novo que imos ter esta próxima fin de semana aquí no municipio. Contame un poquinho como se presenta esta festa. No, preséntase moi ben, eso hai que felicitar o Club de Piragüismo de Porto Novo, que gracias a eles, esta non sei que edición é, non recordo que é a sexta, se non me equivoco. A sexta edición, pero eles empezaron pouco a pouco co tema, vámoslo apoiando pouquiño a pouco, non se dá moito apoio, pero o esforzo que fan eles é moi importante, hai que felicitalos e agradecerlle que estén facendo isto, non facer a feira da empanada en Porto Novo, onde veñen cofrarías prácticamente todo Galicia con os seus produtos e tal, e facelo en Porto Novo todos os anos. Eu creo que iso queda agradecer, e creo que estamos potenciando o noso, que é o mar, non? E por iso que hai que agradecer ao Club de Piragüismo, que son os artífices de Porto Novo, que son os artífices de que isto sea un éxito. Por lo tanto, eu invito a todas as persoas que nos estén mirando que se pasen por Porto Novo este fin de semana, que seguro que se van a divertir e van a probar moi boas empanadas de moitos lugares de Galicia. Aí está esa festa da empanada, sábado e domingo, é dicir, mañá e pasado aquí no Concello de Sanxenxo, en Porto Novo, pero non é alcalde o único evento que temos esta fin de semana aquí no Concello, porque a Volta a Galicia decides este ano aquí no Concello de Sanxenxo. Non vai ser todo troula, tamén algunha actividade deportiva e nin máis nin menos o remate non desa Volta a Galicia, non? Sí, o domingo pola mañán estaremos aí cos ciclistas da Volta a Galicia, que tamén van a pasar aquí, pois vai a ser comenzo e final aquí. O domingo é un evento máis, e antes disso tamén temos un tema importante, que é a inauguración do campo de fútbol de Dorrón, o sábado ás 5 da tarde en Dorrón, que é un tema non menor, onde o Concello inverteu casi preto de 1,5 millón de euros para hacer o cuarto campo de fútbol municipal. Eu non sei se habrá en Galicia moitos ayuntamentos da nosa entidade que teñan 4 campos de fútbol municipales, e aparte hai 2 máis, que son un do Vilalón e outro do Porto Novo. É que, bueno, que estamos moi orgullosos, moi contentos de que por fin en Dorrón hai un campo de fútbol de erva sintética de última xeración, para que os rapaces tamén poidan seguir practicando deporte de fútbol. Bueno, pois perfectamente o alcalde xa me desviado o tema, porque xa estábamos deixando bloqueadas entrevistas, el non o sabía, pero xa nos íbamos a meter noutra parte da entrevista, porque máis alá de festas, de eventos e de vacacións no Concello de Sanxenxo, pois a cousa seguiu funcionando a todo gas, como sempre, e claro, neste verán, aquí no Concello se puxo en marcha ese servizo de liñas de autobuses urbanos. Nos contabas na primeira entrevista ao inicio desta temporada 25 do programa que, bueno, que ya había que ir dando algunha voltiña, que iba a haber unha pequena reestruturación ao longo do mes de agosto. Contanos un poquinho como foi ese reaxuste non desas liñas e finalmente pois que resultado crees que deu este servizo? Ao final as liñas non se reaxustaron, case aumentouse un pouquiño a frecuencia, pero poucos anos dous circulares. Entón había 3 autobuses, vale? Os autobuses salían daqui de Sanxenxo do Novo Templo, na calle Progreso, e iban, daban toda a volta pola Lanzada, por Vilalonga, por Noalla, pola Revolta, e viñan, un salía hacia Vilalonga e outro salía hacia Porto Novo, se cruzaban no camiño e viñan, circulaban así, eso veunos moi ben. Pero tiñamos un terceiro autobús que é unha lanzadera que puxemos, acondicionamos unha parcela importante de 1000 metros cuadrados no parque empresarial para que a xente deixara ali os coches e sobre todo os traballadores e viñeran nesa línea de lanzadera hasta Sanxenxo que tiña, paraban Porto Novo e paraban Sanxenxo, ali onde está a rotonda do Hotel Terraza. E esa non funcionou tan ben, e non funcionou tan ben porque ao mesmo tempo abrimos moitos aparcamentos pequenos en fincas privadas e a xente prefere deixar o coche aquí. Eu creo que é un erro, Sanxenxo ten que seguir mellorando a súa situación, sobre todo na vila Sanxenxo de Porto Novo, de que teñen que entrar menos vehículos e hai que favorecer máis ao peatón. Eso nos están felicitando moito polo que fixemos no paseo de Rúa de Mariza, paseo de Sió, a plataforma única. Eso tende a que o coche ten que estar un poquinho máis alexado. Hai que ter en conta que desde o centro de Sanxenxo a calle por eso hai pouco máis de 400 metros, entonces non é unha distancia moi longa como para non poder ir a pé ou camiñando, non? Por eso digo que hai que reorganizar o tema e posiblemente pois para o ano, ao mellor funcionamos co que son os 2 circulares. Estamos estudiando se hai que mandar tamén hacia a rotonda de Areas, da Praia de Areas, que nos pedía moito para ali, pero temos un inconveniente que
é moi problemático en momentos punta vir de Areas a Sanxenxo, hai bastante retención, e queremos que sea así para que a xente utilice, pero estamos moi contentos de haber tomado por primeira vez na historia a decisión de poñer autobuses urbanos na temporada estival en Sanxenxo. Eso xa non vai desaparecer, por non ten que seguir sendo outra vez. Este ano non chegamos aos 40.000 viaxeiros, pero creo que po ano que sí que podemos superalos, porque era o primeiro ano. É verdade que fomos ao mellor un pouco tarde, porque, bueno, por distintos motivos, pero, bueno, funcionou ben, estamos contentos e orgullosos, e hai que seguir mellorando, pero ten que seguir estando o transporte público con nós. Quería preguntarse, pero ano que ven xa contabades con repetir esta experiencia, xa me estás dicindo que sí. Bueno, eu estou dicindo que sí, depende tamén da Xunta de Galicia, da empresa Monbur, da concesionaria. Claro, ao final o transporte non é unha cuestión que depende só do Concello, non? Claro, tamén ten que querer a Xunta de Galicia, pero faremos para que a Xunta tamén apoie o tema, creo que non debería haber problema. E a vosa idea sería ampliálo un poquinho máis para prestar máis semanas ese servizo? Eso ainda está por ver, non está por analizar? Eso ainda está por ver. O que temos que cambiar ao mellor é algunha cousa, como dicía, hacia o tema hacia Areas, hacia Zorrón, e deixalo así, pero ao mellor hai que eliminar a lanzadera, porque é verdad que me dicía xente que na carretera, por exemplo, na Bichona, que hai moitísimo aparcamento ao longo da carretera, e que o circular pode facer a función como un aparcamento de disuasorio a propia carretera. Iso temos que mirar, estudiar, e ao mellor ten que ser así. Bueno, temos tempo daqui ao próximo verán para analizar como será, pero hai que poñerse ao chollo, non, alcalde? Non hai que baixar a garda nada. Mira, seguimos falando de outros proxectos, porque, claro, todos os convidados que tivemos ao longo deste verán que pasan pola zona onde se está traballando nese proxecto do novo mercado de abastos do Concello de Sanxenxo, pois pregúntanse, pero que están facendo aquí, non? Porque ese burato tan grande que lle chama tanta atención a xente, e claro, como estamos aquí ao ladiño do mercado, aquí na panadeira, pois nos preguntan, non? Que están facendo ali? Contanos un poquinho, pois como está indo ese proxecto e cales son as previsións de posta en marcha dese novo mercado? Estáse facendo que se suele chamar nunha obra importante a obra sucia, que é o que vai baixo da terra, non é que estamos facendo un paso inferior na Avenida de Madrid para que os coches, non os camións, os coches pequenos que queiran que veñan da zona do porto, do aparcamento e queiren ir hacia Pontevedra, que poidan salir por aquí, de frente por debaixo dese soterramento, que é un cacho pequeno, non chega máis ou menos 90 metros de largo. E, por outro lado, está o que é o aparcamento do propio mercado, que vai ser o mercado, que o edificio superior que va desa plataforma para arriba vai aparecer aí 35 prazas. Esperemos que agora para a Navidade, para Nadal, este xa rematado esa primeira fase, e empezaremos coa segunda fase seguramente, porque hai que licitar todo na primavera do ano que ven, para que este rematado todo para o Brán, se todo fora ben, se todo fora como a mí me gusta, para o Brán do 2026, porque é moi difícil que unha obra, hai que ter en conta que se vai ser unha inversión que vai a superar os 6 millóns de euros, todo ese edificio, é unha inversión moi forte, leva o seu tempo facela, pero foi un concurso de ideas que se ganou un premio aí, un estudio de arquitectura de Barcelona, e que creo que a xente vai despois, eu estou convencido de que lles vai a gustar, van a aplaudir de como vai a quedar ese edificio. Pois estaremos atentos a como vai evolucionando esa obra. Porque non é solamente mercado, Claro, vai ter moitas cousas, vai unha planta que é dedicada por ao mellor temas sociales, sobre todo enfocados hacia a muller, vai o tema dun aula de estudios, e vai a biblioteca municipal de última generación que ten que aparecer aí na última planta. E depois vai unha especie de gastrobar arriba de todo para que os produtos que compres non mercados poidas degustar arriba, pero bueno, son cousas que temos, están na cabeza, pero ainda non están plasmadas aí, digamos, no proxecto definitivo, cando este si será unha realidade. Bueno, queria preguntar tamén, alcalde, por outro asunto que vai marcar a actualidade xa nos próximos días aquí no Concello de Sanxenxo, esa chegada dese segundo grupo de migrantes, unhas 70 persoas, van ir de novo a Hotel Baixamar, onde se aloxou ese primeiro grupo de migrantes que acolleu o Concello de Sanxenxo. Queria preguntar un poquinho, pois como se está preparando o municipio para recibir este segundo grupo, que, bueno, que tan ben recibimos os primeiros, non? Pois xa estamos a experiencia de como recibimos os primeiros. Hai que atender a xente ben como se merece calquer ser humano. Estamos aquí para acolleros, e o que nos indique que hai que facer o faremos desde o Concello, pero en principio non vai haber ningún problema, van ir para ali con normalidade, punto. É o que botou en falta, digo sempre que habendo tanta necesidade, digamos, dese xente de traballo que buscan, e aquí moitos empresarios que me chaman de que por que non poden traballar, pois iso hai que dicir ao Goberno Central porque non lle arregla os papeles para poder darlles empleo aquí, que é unha pena fazer este esforzo e non emplealos, vamos, é que iba a ser bo, o sea que
habría que buscar fondos, pero eso non nos corresponde, nos corresponde ao Goberno Central, pero nada, non estamos esperando que veñan, deberían de chegar próximamente, o sea, a partir o delegado nos dixera que a partir da segunda quincena que chegarían, o sea, que entonces deben de chegar a semana que ven, o a siguiente non teño noticias agora, pero veñan canto veñan serán pois recibidos como se merecen. Así que neste caso o Goberno Central fixo un poquinho mellor os deberes, non? Polo menos en canto a comunicación cos municipios, estades máis satisfeitos, non? Eu creo que sí, eu creo que desta vez funcionouse un pouco mellor en todo, hai que ter en conta, bueno, está habendo un problema en Europa grave con isto, do tema da inmigración, pero os que fomos emigrantes, pois este tipo de xente, pois hoy vémonos na súa pel, entonces o que boto en falta é iso que decía, por que non se lle dá emprego, non porque se buscan fórmulas, eu creo que se está traballando, pero bueno. Bueno, pois estamos arrancando, non? Este novo curso político, agora que tamén arrancou o curso escolar, queríache preguntar, xa é tradición no programa, preguntarche pois un pouquiño cales son os outros asuntos ou os outros proxectos que están xa en riba da mesa da alcaldía do Concello de Sanxenxo, que van marcar aquí a actualidade tamén nos medios de comunicación nos vindeiros meses. Nos para este mandato, nos ahora temos moitísimas obras en curso, moitísimas, o sea, cumplimos, non tiñamos que facer casi ninguna máis para cumplir o obxectivo cos cidadáns, o noso compromiso nas eleccións pasadas, pero é verdade que hai 3 obras que son importantes, unha acabamos de falar, que é o mercado, que temos que rematar neste mandato, outra é o comenzo das obras en Porto Novo, a remodelación do porto de Porto Novo, que hai dúas partes, hai unha parte que digamos que temos que acometer desde o Concello ou desde unha concesión que pode calquera optar a ela, e outra é o Porto Pesqueiro en sí, cos pescadores que lle corresponde a Portos de Galicia. Depois está toda a recuperación da ría da fachada marítima da ría de Arousa, eso teme a min pois loitando por ese tema, e estou convencido que a Xunta de Galicia aí nos vai a apoiar e vai ser unha realidade tamén nestes próximos 2 ou 3 anos. E depois estamos facendo un tema moi importante que falín 40 veces, que é o saneamento. Sanxenxo está invertindo máis de 30 millóns de euros en saneamento coa ampliación da nova depuradora de Paxariñas, todo o que falta no rural, tanto saneamento como abastecemento de agua, facer un depósito máis en Vilalonga para non ter problemas de agua nos meses, sobre todo de xullo e de agosto. Temos tamén co tema do alumbrado público, queremoslo pasar todo a LED, temos que facer varios plans de asfaltado porque está o rural, teño que reconocer que está mal en as zonas porque choveu moito e non podemos acometer algunha obra, se hai que facelas próximamente. E, bueno, esos son temas xa menos, digamos, preocupantes, pero son importantes por veciños. Preocupan os veciños tamén. E despois hai un tema que temos que empezar a mirar, que estou preocupado e mirando e analizando o tema do Colexio da Florida en Sanxenxo, que xa ten moitos anos, e hai que ou ben remodelar ese ou facer un novo colexio. En calquer caso hai que facer un novo pabellón na Florida, no Colexio de Sanxenxo, e son os temas que máis me preocupan ahora mismo, que me veñan así á cabeza, pero un tema que se me escapa, pero esos son os que realmente me teñen ocupado e preocupado para poder acometelos como nos comprometemos. Bueno, pois tamén estaremos nos pendentes, como sempre, en Canal Rías Baixas, nas novas, pois de todos eses proxectos que nos comentaba agora o alcalde de Sanxenxo. Xa estamos, alcalde, rematando esta entrevista. Xa sabes que hoxe é un día especial no verán, porque imos despedir esta tempada a número 25, e imos agora montar aquí un sarao, que se soe dicir, non? Para celebrar estes 25 anos de programa do verán. E eu queria te preguntar, non? Para un concello como a Sanxenxo, que supón ter aquí, pois verán tras verán, un programa, montar aquí todas as semanas un set de televisión e formar parte tamén do Concello de Sanxenxo, como que máis, non? É que teles son escalas Rías Baixas, eu teño que dir, non quero que se me enfado o alcalde de Ribadumia, pero debían estar instalados xa en Sanxenxo. Eu creo que de agradecer que un ente público como é Canal Rías Baixas que siga subsistindo, que moitas tuveron que pechar, en momentos moi de estar aí, e temos a obligación todos os alcaldes, todos os concellos, de apoiarvos para que siga funcionando, e ter unha televisión aquí na nosa comarca é un orgullo e temos que seguir apostando por ela. Para nós é un orgullo moi grande que se celebren estes 25 anos e que se fixeran casi todos eles menos 2. Sí, dúas ou 3 temporadas que fomos un pouquiño de excursión a Pontevedra e outros municipios, pero a maioría foron aquí. Ese festejo hai que dicir ao director da cadena que ten que coller os alcaldes todos que están en vida, ojalá seamos todos desde 25 anos, sexan xa ou non alcaldes, e facer a mellor un día unha actuación algo con eles, ou facer algo tal non estaría mal, porque
cumplir bodas de plata, eu Aí creo que está. merece unha homenaxe, que merece unha festa, Pois é, iso precisamente que imos facer de contado, porque xa temos por aquí a dúas expresentadoras deste programa do Verán Verán, a Silvana e a Úrsula, que, bueno, forman parte da longa listaxe de presentadores e presentadoras que tivo este programa nestes 25 anos de historia. Claro, que este programa empezou tiña 9 anos, o sea que imagínate, alcalde, canto tempo leva emitíndose 34 anos, un rapaz. canto tempo leva emitíndose este programa. Pois nada, se Moi te ben. parece, deixámolo aquí, imos agora de contado pois con esa celebración do noso 25 aniversario, ben. pero antes xa sabes, a tradición que Moi isto ben, leva sí, a parte dende a primeira temporada. Sí. Moitísimas grazas, brindamos con Martín Codas Moi ben. polo Verán Verán. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, marchamos agora ata a Feira Franca de Pontevedra. O evento volveu converter a Boa Vila nun auténtico fervedoiro. Milleiros e milleiros de persoas achegáronse ata Pontevedra nunha cita na que finalmente o bo tempo acompañou. A Feira Franca está declarada Festa de Interese Turístico de Galicia. Durante 2 xornadas, artesáns, ferreiros, músicos, trovadores, damas e cabaleiros achegáronse ata a Boa Vila para revivir a época de Enrique IV, que lle concedeu no ano 1497 a cidade a autorización para a celebración dun mercado libre de impostos. A xornada inaugural, iso sí, estivo pasada por auga, pero iso non foi impedimento para que, aínda así, as rúas estivesen ateigadas e tamén con moitísima animación. Logo, o día grande, que foi o pasado sábado, pois ese día sí, dende primeira hora o mercado, con diferentes mostras de oficio ou a recreación do transporte do viño, no que o tempo, xa lles estou contando, sí que acompañou finalmente. O mediodía, moitísimos xantares por toda a cidade, tanto nos locais hostaleiros como por todas as rúas da cidade. A xornada, ademais, completouse co gran torneo medieval na Praza de Touros. En Porto do Son celebraron estes días as Festas do Carme. E dentro destas festas, unha das datas marcadas en vermello é a tradicional Romaría do Loreto. O evento volveu congregar nas inmediacións da capela a centos de fieis que participaron nos actos celebrados na honra da patroa de Porto do Son. A misa e procesión, acompañada pola banda de música de Camaño, deron paso á tradicional sardiñada nunha longa xornada festiva. Outros actos importantes foi a procesión do Carme. A misa solemne estivo oficiada polo arcebispo de Santiago e ela acudiu, entre outras autoridades, o Conselleiro do Mar. Celebrouse na esplanada portuaria, onde foi trasladada a imaxe da Virxe dende a capela da Atalaya. Concluída a misa, saiu a procesión marítima que culminou cunha ofrenda floral en lembranza dos mariñeiros falecidos. As festas do Carme, en Porto do Son, remataron cun vistoso espectáculo pirotécnico. Bueno, e agora por fin chegou o momento de celebrar como se merece o remate desta tempada. Xa lo estamos contando, é a tempada número 25 deste Verán Verán, e claro, unha cifra tan redonda, pois claro, tiñamos que montar algo aquí pois para festexar estes 25 anos de programa. Hoxe vou ter ademais a axuda de dúas compañeras, dúas amigas da Casa de Canal Rías Baixas. Elas son Silvana Moril e Úrsula Lorenzo. Que tal? Moi boas. Moi boas tardes. Bueno, benvidas ao voso programa, terei que decir, porque elas as dúas foron, en algún momento desta longa trayectoria do Verán Verán, foron presentadoras deste espazo. Logo imos ir repasando como foi tamén o seu paso por aquí polo programa, pero antes, pois queremos saber un poquinho de vos, como vos vai a vida, contádenos. Bueno, pois non sei. Veña, a ver, Silvana. Pois eu despedime casi do audiovisual, teño que decir, aquí, nesta casa, no Verán Verán. No Verán Verán. Deixei o mundo visual, o que voto un chisquiño de menos, Sí, ¿no? Por non dicir moito, teño que dicilo.
polo mundo dos gabinetes no xornalismo, e aí estou traballando moi pretiño na casa, tamén contenta, pero traballando no gabinete de prensa no Concello de Soutomaior, onde eu son. Aí está, pois un saúdo tamén pro Concello de Soutomaior. Un saúdo para eles. Imos a ver con Úrsula, Bueno, como lle vai a vida? Eu sí que quedei. Eu empecé aquí, foi o meu primeiro contacto co audiovisual e a verdad que foi a maneira xa de engancharme. E agora pois xa levo uns aniños en Antena 3 na delegación de aquí de Galicia, moi contenta, a verdad que sí. Aprendí moito aquí e agora intento leválo pois o resto de Galicia, xa non só as Rías Baixas, senón a Galicia inteira. Bueno, pois, se vos parece, imos facer un pouquiño de ceremonia, porque claro, 25 aniversario, hai que facer unha cousa un pouquiño máis solemne, así que comeza o Verán 25 anos. Moi boas noites e benvidos. Benvidos a Verán Verán, e verán vostedes, Verán en Verán é un programa producido íntegramente por Newport Comunicación e Imaxe e por Televisión do Salnés, que se emite a través de todas as canles de a Asociación Galega de Televisións Locais. E chegou o mes de agosto e nos desde aquí queremos enviar un saúdo moi forte a toda a xente que aínda sigue de vacacións e os milleiros de turistas que acaban de chegar á nosa terra. E precisamente para que disfruten do noso programa, hoxe temos o programa cargado de bons ingredientes. Temos Terio Carrera, Luz Casal, Marta Sánchez e moitas máis caras coñecidas. Pepe Rial, Moncho Lemos, Javier Sánchez de Dios. E no apartado musical, díxame que xo diga, estará con nos Pili Pampín e tamén uns rapaces que se fan chamar Drinking Tinto. Aí é nada. Reportaxes, entrevistas, montaxes... Bueno, mellor que contalo e velo. Así que, si lles parece, comenzamos musicalmente. Cun pouquiño da música de Pili Pampín. Yo estaba sola. Bueno, pois aí están a ver esas imaxes, son unhas das primeiras imaxes que guardamos no noso arquivo daquelas primeiras temporadas do Verán Verán, un programa que nacía no ano 1999. A primeira temporada, aí están a ver Quim Llorca como presentador e un ano despois, tamén acabamos de ver aí, Sonia López, que se incorporaba a este programa. Unha parella que nos acompañou ao longo de varios veráns a través daquela Telesalnés e do resto da multitude de teles locais que existían por aquel entón en Galicia. Yo estaba sola. Bueno, primeiro arquivo que recuperamos aí daqueles primeiros anos do Verán Verán, a ver aquí as presentadoras que opinan de lo que acabamos de ver. Claro, non sabía, fíjate, non sabía que tivera público o Verán Verán. A mí o Verán Verán, a Úrsula creo que non, que xa nos contará agora, pero a mí xa me pillou como a ti. Na rúa, primeiro en Pontevedra, logo aquí en Sanxenxo, pero claro, eso como con público. Sí, a Úrsula tamén lle tocou como naquelas primeiras tempadas, preto dunha piscina. Sí, nos tamén nos tocou nun hotel, a verdad, aquí en Sanxenxo, e presentáchelo en Pontevedra, creo. Eu en Pontevedra e logo para a verdad que non tiñamos público tampouco, pero a mí sobre todo no, pero o que máis me chama atención é que eu daríalle unha volta para o ano que ven é o feito de ter unha parella, non? Que sempre presentamos individual aquí os tres. Ou unha trieja, o ano que ven aquí os tres. Perfecto, pero un apoio que está moi ben, que se sí. aí falando os dous moi ben. Bueno, pois se os parece, víamos aí a Sonia López, aí neses primeiros
primeiros programas do Verán Verán. Hoxe Sonia tamén quixo estar connosco nesta celebración do 25 aniversario. Mandounos esta mensaxe. Felices 25 anos, compañeiros. Foi para mí un auténtico placer formar parte deste Verán Verán, no que tanto aprendín, que tanto me valeu e lo que gardo tan bons recordos. Enviovos unha inmensa aperta a todos os que estades e tamén a todos os que estivestes. Longa vida a Verán Verán e a Telesalnés. Unha aperta inmensa. Bueno, pois moitas grazas a Sonia, tamén unha aperta para ela e moitísimas grazas pois tamén querer participar non hoxe aquí neste 25 aniversario do Verán Verán. Ela é unha das presentadoras que nos vai acompañar tamén, que nos vai mandar unha mensaxe de felicitación por este 25 aniversario, pero claro, temos aquí a dúas autoridades tamén do Verán Verán, como é Úrsula e Silvana. Se che parece, vou comezar por Úrsula, porque ela chegou antes que ti e Camín, Silvana. Así que, nada, primeira pregunta xa para... Sí. Tiña 25, 26 anos cando Claro, non sei se non sería a primeira vez que te puxeches diante dunha cámara. Sí, sen dúbida. Primeira vez que fixen un programa. E como foi aquela experiencia de poñerte diante dunha cámara? Porque claro, a primeira vez que me puxen diante dun micro casi non podía nin falar. Sí, no, a verdade que foi impresionante, porque eu naquele momento sí que colaboraba e presentaba un pouco de Por Sete, que tamén foi un programa desta casa, pero claro, o Verán Verán xa o levaba, bueno, pois eu, non? Entonces a verdade é que impresionaba moitísimo, pero, como sempre nestes casos, ao final, o importante é o equipo que tes, eso é o fundamental. Entón, pois, levouse moi ben, pois, como ves agora, porque moita xente continúa aquí por sorte, e con moi bo ambiente, e con moita axuda, entón, pois, a verdade que foi maravilloso. Non sei se lembras en que ano foi a túa tempada. A 2012? 2012, efectivamente. O sea, 2012. Aí é nada. As de Silvana foron máis recentes, porque Silvana era a anterior raíña do Verán Verán, que se encargou de pasarme a coroa despois. O relevo. Ti fixeches 4 tempadas, non, Silvana? 4, sí, a primeira, se mal non lembro, no 2016, sí. 17, 18 e 19, xusto. Dúas en Pontevedra e outras dúas aquí en Sanxenxo. Mira, eras unha das presentadoras que case me pillas, porque esta é a quinta tempada, ti fixeches 4. O sea que unha das presentadoras que máis continuidade tivo tamén no Verán Verán. Bueno, quería preguntarvos, non, de agora que xa vos situamos un poquinho no mapa da historia do programa, pois como lembrades, non, o voso paso por aquí? Xa decía agora, por exemplo, Úrsula, a importancia do traballo en equipo. Como lembrades aquelas experiencias, aquel traballo? Porque claro, aquí non é como noutras teles máis grandes que cada departamento ten o seu persoal, os seus medios. Aquí, todos facemos de todo, non? No, aquí facemos un pouquiño de todo, non? Non che queda maquillar porque temos a sorte de que... non temos un espello cerca, que senón... Total. Pero bueno, creo que levase ben, non? É unha experiencia, un pouco que dicía Úrsula, que é unha maravilla ter pois, o equipo co que contas, que é casi como familia, ao final nunha tel local faz vida, estás pois para lo bueno e para lo malo, pois moitas horas, comas, merendas, almorzas, tomas o café, saben da túa vida, eles saben, eu que sei, eu creo que é unha experiencia moi enriquecedora no ámbito laboral dende ese punto de vista, e logo que tes a oportunidade de entrevistar a xente super interesante que está en Sanxenxo, que estivo en Pontevedra. Eu creo que é unha experiencia moi bonita, verdad? A ver como lembra a súa experiencia, Úrsula. Sí, e ademais eu agora escoitando a falar recordaba pois que ao final é un programa que, claro, pois eso, é o verán, hai que facelo nese momento e ás veces, pois claro, pasan cousas, quero decir, hai que estar preparado, pois se chove, buscar unha alternativa, o plan B, non? Claro, se falla un invitado, pois estar, entonces é unha experiencia como moi intensa, non, neses 3 meses que eu recordo así, ao final tes que sair e claro, ao final eso, eu creo que fai que o programa ao final tamén sexa pois moito máis dinámico, moito máis alegre, moito máis desenfadado. Eu creo que é un punto importante a ter en conta. Non sei se será o cambio climático, pero creo que esta, se non é a segunda e a terceira tempada consecutiva, a segunda dime Nacho dende ali detrás da cámara. Sen plan B, Dani. Sen plan B, non chove. Non chove, os mércores aquí non chove. Pois bueno, garantía, A min eu recordo un que me caeu unha tromba d'auga que foi, vamos, o sea, eu non lembro ningún verán dos 4 que fixen que non me chovera ningún. Algún? Pois mira, nós aquí levamos Si tivemos sorte en moitos mércores, pero sempre algún
pregunta e tivemos que ter o plan B aí listiño. Mira, ahora, claro, na miña etapa, na túa etapa, Silvana, a cousa parece que é un poquinho máis fácil porque tamén a tecnoloxía nos axuda, pero claro, buscando no arquivo, dime conta de que, aínda que a vemos aquí maravillosa e guapísima, pois claro, no 2012 aínda se usaban cintas e entón tiñades que montar en cinta, que a mí si me mandan montar en cinta creo que é un despido en toda regla, porque non teño nin idea como era aquilo de traballar, porque claro, era moitísimo máis chollo, moitísimo máis laborioso, como era todo aquilo? Sobre todo que había que levar as cousas físicamente, que eso era ahora ao final, pois envíanche, non? Pois envíanche, por exemplo, sin ir máis longe, ahora Sonia López envía un vídeo, pois claro, bueno, unha maneira rápida naquel momento, pois claro, había que ir coas cintas físicamente a levar, e aquilo, claro, ralentizaba moitísimo o traballo, e facíanos, pois, unha vez máis, ter que arrimar o ombro todos, porque ao final, como se tiñas que simplemente coller o coche para levar unha cinta dun lado a outro, que parece ahora, diste, bueno, un WhatsApp, envíache o vídeo, non? Aqueles equipos lanzadeira, non? Que tiñades moitas veces, non? Así en días moi importantes de un equipo que só se dedica a carretar cintas por toda a comarca. E que sin ir máis longe non había WhatsApp, o sea, xa que non había esas posibilidades, o sea, que ao final eso cambiaba moitísimo a maneira de funcionar, sin dúbida, sí. Bueno, chegou un momento dunhas preguntas importantes. Úrsula, tes ganas de ver e de que vexamos todos como foi o teu paso polo verán? Teño máis ganas de velo eu que de que vexamos todos. Bueno, pois, pero bueno, vámoslo ver. Imos ver como foi o paso de Úrsula, era a tempada número 14, era o verán de 2012. Moi boas, benvidos a unha nova edición de Verán. Comezamos esta tempada número 14, aí en nada. Xa sabedes deste programa que o que pretende é acompañarvos ao longo de todo o verán e contarvos o que pasa durante estes 3 meses en toda Galicia. Moi boas, benvidos a este primeiro Verán do mes de agosto. Un programa de hoxe que o temos dedicado cun cariño moi especial á Festa do Albariño de Cambados. Para falar desta festa teremos aquí connosco o alcalde de Cambados, quen mellor, e para falar de viño, o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. E repito a expresión, quen mellor. A rusa siberiana cunda Illa de Arousa. A verdade que sí, a verdade que sí. A verdade que somos internacionais na Illa de Arousa, Chegades a todas partes. Sí, os da Illa de Arousa somos internacionais, estamos en calquer parte do mundo. E se non traédelos. E se non traémolas pa aquí. Pois nada, pois mira, fai ano e medio xa, quedeime sin parella de baile. Nada, mariñeiros en barco, pois ten que facer outro barco. Xa temos connosco o noso primeiro invitado desta noite, Pepe Solla, moi benvido. Que tal? Moitas gracias. Que me traes aquí? Porque así dá gusto empezar un programa. Un par de detalliños pequenos, tampouco te creas, con isto non imos cear seguro. No, bueno, despois tenemos que tomar algo máis, pero para empezar non está mal. Justamente, isto é para ir abrindo boca. Tiña claro que se non conseguía esa quinta medalla, non sabía se podía volver a casa, pero bueno. Tanto se falou que... Sí, claro, ao final, se non o consigues é como un fracaso, pero bueno, a verdade é que saliu todo moi ben. Bueno, pois por esa festa número 60 do Albariño, porque este fin de semana que nos queda sexa inmellorable, por animar a toda a xente que nos está vendo a que se achegue, imos facer un brindes. Por suposto. Por vostede e por todos os cambadeses. Polo Albariño, gracias. Volvemos agora a falar un pouquiño de teatro e de música, deses musicales que recordábamos antes con Alba Mesa, porque nós tamén estivemos en Galicia Caníbal, unha aposta dende logo moi forte, moi ambiciosa, e falamos cos seus protagonistas, con Ana San Martín, con Tete Delgado, con Víctor Mosquera, con algúns deles para que nos conten de que vai a cousa e ademais tamén puidemos disfrutar del. Nun principio, ademais, como estreamos en Vigo, se supón que a movida de Vigo e tal, eu creo que había moito escéptico, entón estamos, eu penso que convencendo a escépticos, lo cal a mí me parece máis que glorioso. Pois nada, aí estaba Úrsula ano 2012. A ver, reacción, como te viches? Maravillosa, Úrsula. Mi madre. Como pasa o tempo, como se nota, como cambian as modas tamén. Sí, Eu de que te conservo. Pero, mira, maravillosa, 12 anos despois, mi mariña. Bueno, moitos recordos, a verdade, que veía entrevistas que claro, que non me acordaba, que
con Támara Chegollen, a bandeirada. Aí cas medallas na man, estabas ti aí no set, non? Estaba dicindo, pero que che colga de aí? Vamos, a mítica festa, un montón de recordos e de xente, a verdade que, bueno, unha pasada. Bueno, pois a ver, para as dúas, non? Xa dicía eu antes, os primeiros presentadores, Quim e Sonia, pero non sei se saberíades dicirme vos cantos presentadores tivo en total este programa. A ver, o pregunta... Isto como a patata quente. Claro, a ver que é a máis próxima. Hai máis de 10, menos de 20. Máis de 10 menos de 20? Sí. 17. Menos. No. Menos, a ver. 14. Case, 13. Houbo 13 presentadores en toda esta etapa do Verán Verán. 3 dos que estamos hoxe aquí e outros moitos que forman unha lista que, claro, teña anotada porque isto é como Reis Godos, porque senón é que é imposible tela de memoria. Non se decía, os primeiros foron Quim e Sonia, tamén estivo por aquí despois o grandísimo Fidel Fernán, logo Patri Lale, logo Xacobe Pérez, que tamén o tivemos, por certo, hai uns cantos programas nesta tempada 25, porque tamén é o presidente da Asociación do Cabalo de Galicia. Logo estivo por aquí María José Paracha, tamén Viviana Villaverde, logo Rosa Díaz, logo foi a tempada logo de Rosa de Úrsula, tamén estivo por aquí Reyes Cabero, Raquel Pérez Costa e logo Silvana e un servidor. Aí é nada, como vos quedades? Os 13 presentadores, fíjate. Pois sí, señor, 13 que pasaron por aquí, se vos parece, pois imos darle unha voltiña a eses 13 presentadores e tamén esas 25 tempadas, pois para ver como foi evolucionando o Verán Verán, tamén a través das súas caras visibles. Este é o noso resumen dos presentadores do Verán Verán. Señoras, señores, acabouse o que se daba. A semana que ven estaremos aquí outra vez. Se queren vostedes estar, pois estén. No, se queren, non nos fallen, pedimos yo. Por favor, ata a semana que ven. Amigo Cargal, pido. Bueno, ante todo enhoraboa, porque non todos os casos, os empresarios galegos reciben un reconocimiento como este que acaba de recibir usted, la medalla de Galicia. ¿Qué significó para usted esta medalla? ¿Qué quieren que les diga? Decía el gallo a la gallina, ¿qué quieres que te diga? Aquí estamos con Martín Codas, o noso Alvariño, un blanco de toda a vida e para toda a comida, para os peixes, para os mariscos e, por que non, tamén para as carnes. Moita xente di, é que o tinto... Mire, o blanco se lle gusta, vai con todo. Benvidos a unha nova tempada de Verán Verán. Neste entorno incomparable no que repetimos, o complexo hoteleiro Augusta Spa Resort de Sanxenxo, trataremos de mostrarlle a través de entrevistas e reportaxes do máis variado, sempre con un toque de humor, un toque pois estival, porque a tempada o merece. Trataremos de achegarlles, les decía, o máis significativo de cada localidade grazas a unha rede de reporteiros despregada por todo Galiza. Están preparados para Verán Verán? Pois veña, póñanse cómodos porque temos por diante hora e media de festas, de entretemento, de divertimento. E ademais, se a semana pasada tiñamos con nos o presidente da Xunta de Galicia, esta semana non imos ser menos. Temos con nos o secretario xeral do PSOE de Galicia, Pachi Vázquez. Ola, moi boas. Galicia, unha semana máis desde Sanxenxo, dende o Hotel Augusta Spa Resort. Como cada semana propoñémonos a chegarlles uns 90 minutos de diversión, de risas, de reportaxes curiosas, de entrevistas interesantes, ou cando menos é o que intentamos. Lembren, ademais, que poden vernos desde todas as partes da rexión, grazas á colaboración das televisións locais, como son Tomen Nota, Localia Vigo, Telemiño, Nos TV, Santiago TV, Televisión de Ferrol e, como non, Canal Rías Baixas, os encargados de producir e coordinar o programa. Quédense con nós porque comezamos. Moi boas e benvidos a unha nova edición de Verán Verán, un
programa que lles refrescará as calorosas tardes e noites da nosa terra e que pretende amosarlles todo o que está a acontecer en Galicia sen que se teñan que mover do sofá. Bueno, pois aí estaba, non? Esa xeira de presentadores e presentadoras que quieres que te diga que le daría el gallo a la gallina. Como viste desa? Jacobe, non tiña ni idea, entrevistei moitísimas veces, pero non tiña ni idea que fora presentador do Verán Verán. Nin Bibi, que a coñezo tamén de hai moitísimos anos. Que ao final coñecémonos todos. Sí, claro, sí, eu estudiei con Sonia López, bueno, coincidín con Patri Lale moitísimas veces traballando, que é unha gran compañera tamén, o sea que ao final coñecémonos todos, volvo a decir, non son eu a única que lle cambio a imaxe, deste vídeo. Aí para aí unhas metas, unha cousa que, a ver, ao final as modas cambian moito, non? Evoluciona. Claro, e vos preguntar, non? Menuda canteira, porque claro, canta xente non ten pasado por as teles locais, polo Verán Verán, polas teles todas que estamos a emitir este programa, menuda canteira, son as teles locais, non? E como foi tamén o voso caso, non? Especialmente o caso de Úrsula, non? Como decíamos antes, non? Sí, bueno, a ver, eu creo que fundamental, a verdade, non é só a nivel que, bueno, que é como máis fácil empezar por unha tele local, non? Sino que eu creo que é básico para darte conta realmente de todo o traballo que hai, porque como decíamos antes, aquí falo todo. Un lado e outro é o que faga falta, é equipo sacando unha cosa adiante. Entón eu creo que eso é fundamental e por eso é unha canteira, porque ao final de aí, de todo o que se aprende aí, despois seguimos. E logo a importancia tamén das noticias, non? Moita xente mellor pois ten a sorte que termina a carreira e empeza a traballar pois nun medio moi potente, pero eu creo que é moi importante valorar pois a noticia local, que ao final é o que máis interesa a todo o mundo, non? Que esa cuestión. A veces non nos damos conta disso. Que tampouco fai falta salir, porque ao final a maior parte da xente o que máis lle importa na súa vida, o que máis lle afecta a súa vida é o que pasa cerca. Entonces, eu creo que toda a información é importante, evidentemente, todo, pero bueno, é que ao final o que máis coñece, o que está, pois eso, na súa vila, o que pasa ao lado, que lle conta é a tele local. Que hai que reivindicar. Empezar a facer a casa sempre dende abaixo, sempre o que aí está. O que ten que ser, eu creo, non? Bueno, Silvana, antes puxenlle imaxes a Úrsula, non sei se ti pensabas que ibas marchar aquí de rosetas, non? Pois marcharía encantada igualmente, o sea que non pasaría absolutamente nada. No, Úrsula tivo que pasar por este trago, porque ao final imos recordar esas lembranzas tan chulas, non? Así que imos lembrar o paso de Silvana polo Verán Verán, 4 tempadas que fixo a nosa compañera deste programa. Que tal, como están? Sexan benvidos a unha tempada máis deste Verán Verán, un programa producido e realizado polo canal Rías Baixas, no que ya se chegaremos os eventos máis destacados desta época estival na que estamos inmersos. Un programa na que, por certo, non estaremos sós, estaremos na compaña de Telemiño, de Localia Vigo, de Telechantada, de Radio Televisión de Ferrol, de Nos TV e do Correo Televisión. Seguimos agora con máis asuntos. Falamos das artes escénicas galegas, concretamente dun actor en maiúsculas. E para isto xa lle damos as boas tardes neste Verán Verán a Luís Iglesias. Luís, moi boa tarde. Moi boas tardes. Bueno, benvido a este Verán Verán, é un auténtico placer terte connosco. En primeiro termo, para entrar así un pouquiño en materia, contanos en que proxectos estás involucrado a día de hoxe, porque o teu é un non parar, non? Bueno, non sí, o noso é temporeiros. Dicía un compañeiro hai anos, un compañeiro de Madrid, dice, neste oficio, ou moras de sono ou moras de fame. Unha das dúas, non? Entón, cando ven todo xunto, como cando va a recoller a uva. Mellor morrer de sono, non? Moito mellor. Mellor era non morrer, pero hai que escoller. Iso é imprescindible. Efectivamente. Estás disfrutando da nosa terra? Disfrutando, o que pasa é que xa me queda pouco, xa este venres o 26 xa teño que volver para Madrid para pasar calor, fíjate aí, nas temperaturas. Vas botar de menos as Rías Baixas, que, bueno, sempre as boto de menos. O que máis boto de menos alá estando en Madrid é o mar, estar ao lado do mar, a praia, todo eso. No 2009 gañas un europeo, 2010 gañas o segundo mundial, 2 anos de éxito total. Como lembras tamén esa época? Sí, eu creo que a partir de aí, en xeral, todos os anos foron moi bons, e non gañei o mundial, estiven no podium, vivín grandes experiencias, algúns tiven días mellores, días peores, pero en xeral
foi unha carreira moi continua, sempre crecendo, sempre aprendendo. Como estás? Como está marchando o teu verán? Contanos, a ver. Perfectísimo, en maquillaxe me dixeron vouche quitar un pouquiño as ojeras que tes para que non se te vexa tan cansado, un verán loquísimo. Loco, pero loco de traballo, loco de saídas, loco de que? Imos cunha veciña, parece vos? Bueno, pues ahí estaba Silvana no Verán. A ver, valoración, ¿cómo te viches? Bueno, vime que tamén pasaron os anos por mí, non que tantos, pero algún que outro tamén. Non hai color, a diferencia pasaron os anos, pasou un fillo entre medias, pasou de todo un pouco, pero bueno, con moi bons recordos e moi boas lembranzas. Decías que fixestes unha embarazada? Fixen unha embarazada de Antón, sí. Fixen un verán aquí en Sanxenxo, embarazada. Logo chegaría en decembro, sí. Mira, veamos agora aí no vídeo eses estilismos, mi madriña, eses estilismos de Silvana que tanto daban que falar, porque ti despois de salir daqui do programa podías ir a un bautizo, unha comuñón que fixera falta, porque menuda elegancia. Elegancia total, e logo o noso compañeiro Nacho Limetre sempre facía unha foto para inmortalizar ese momento, e sobre todo as miñas sandalias, que tiña unhas sandalias que tiña moito agarimo. Eu non son moito de levar tacóns, Dani. Entón, que pasa? Que teño así con tacón, teño 2 ou 3 pares de sandalias, non tiña moito máis. Hai que inmortalizalo, pásame como a min non troido cando poño un tacón, non? Hai que sacar a foto. Entonces, que pasaba? Que Nacho, programa tras programa, decía, a ver que sandalitas traes. E logo que nos pasaba, Nacho, que temos por aí. Claro, que a eso iba a ir precisamente. Que repetía sandalias un pouco a miúdo, pero bueno, pero que me pegaban con todo. Era un color topo que pegaba con calquera vestido. E son comodísimas, por suposto. Unhas cuñitas que... Mira, che preguntar, porque claro, investigando tamén sobre os estilismos de Silvana, que deron moitísimo que falar, quería che preguntar si eses rumores que hai por aí son certos de que chegou incluso a haber un grupo de WhatsApp con compañeros aquí da tele de Canal Rías Baixas e incluso tamén doutros medios de comunicación da nosa contorna que se chamaba Lux Silvana Verán. Confírmame se iso chegou a existir ou é lenda urbana. Confirmo 100% que chegou a existir. E así, aí estaba Nacho informando, verdad? A última hora de cada verán, e aí onde salían as miñas sandalias, o meu peiteado dese día, ou a miña vestimenta, e logo o día seguinte xa me dicían, non me gustou, quedabache ben, quedabache mal, era así. Claro, que a mí xa non me saca fotos, porque claro, veño tan sport, tan así de andar aquí por casa, que claro, a mí xa non me sacan fotos, pero claro. Cando fagamos os 50 non haberá tanta diferencia. É verdade. Mira, acaba precisamente o noso compañeiro Nacho de sacar unha foto, cando Silvana non se daba de sacar unha foto a sandalias, igual se reactiva ese grupo en calquera momento. En calquera momento, pode ser. Fíjate que non o pensei, porque esas sandalias siguen no meu armario, como os utilizo ben pouquiño, ali siguen, digo, de sabelo, tiñas que telas traído. Bueno, estas tampouco están nada mal. Bueno, pois Silvana collía o temón deste Verán no ano 2016, un ano antes era Raquel Pérez Costa a encargada de conducir este espazo, era daquela tempada número 17, e hoxe a nosa compañeira Raquel Pérez Costa tamén quixo estar connosco neste aniversario, mandounos esta mensaxe. Moi boas a todos os telespectadores e telespectadoras do Verán e parabéns por estes 25 anos de vida e de historia. Tiven a sorte de acompañarvos na tempada 2015 e gardo gratos recordos deses días con vos. O que está claro é que a sinxeleza e a información de preto do que pasa a nosa beiriña é a que nos importa e diso dá fe a longa traxectoria deste programa e os anos de vida que lle quedan por diante. De novo, parabéns, felicitacións para todos e vémonos a través dos televisores. Pois nada, moitas grazas Raquel, tamén un bico e unha aperta enorme para ti tamén. Continuamos nesta celebración dos 25 anos do Verán con Silvana e con Úrsula. Por este programa canta e canta estrela, famoso, convidados de interese da nosa contorna, de máis lonxe, de máis preto, canta xente pasou por aquí ao longo de 25 tempadas. Claro, estamos falando de que probablemente centos de convidados, porque en cada programa traemos a uns cantos, non? Dependendo un pouquiño de cada día. Tamén cando tiñamos actuacións musicais, cando viña, non sei, de todo un pouco, non? De todas as entrevistas, de todos aqueles momentos que vivichedes no programa, non sei, quedades con algún convidado, tedes así algunha lembranza de algunha entrevista especial? A ver, eu creo que é difícil, non? Falábamos con Úrsula cando viñamos por aquí, que quedarte Fíjate, eu tamén
vendo agora o vídeo de resumo, hai entrevistados que casi non te lembro, claro, son 4 tempadas, xa pasou o seu tempo, pero que sei, hai entrevistas, o mellor tamén porque che custa moito que cheguen a ti, como por exemplo no meu caso me pasou con Javi Gómez Noia, que verán tras verán estábamos, Javi, a ver se podes vir a unha entrevista, cando vivo ao final, pois desfrútala de outra maneira, tamén con Iván Raña, outro deportista, Carmen Avendaño, que tamén pois foi unha persoa que claro, lotou moito. No programa sempre nos mete, claro, variedades, nos gustou meter un pouquiño de todo, tanto dende un cantante como alguén temática máis social, da cultura. Do mundo da gastronomía, tamén viamos aí a Pepe Soia hai moitos anos, pero nós tamén o tivemos no Verán Verán, non sei se no teu caso tamén estivo Pepe Soia, pois tamén. Bueno, pois Pepe Soia, mira, tivechelo ti tamén? Sí, tamén estivo por aquí. Entón, mira, este aí pleno total. É un clásico tamén. Eu que sei, son entrevistas enriquecedoras, que son amables, que son... E logo iso, quizás a de Javi Gómez Noia quedome porque me custou moito conseguilo cando pude entrevistalo, desfruteino moito, non? Eu, damos de paso a Silvia, despois conto tamén os meus, claro. Claro, conta ti tamén os teus. No, eu recordo, así como unha anécdota que a verdad que foi moi curiosa, nos invitamos a... Sí, invitamos a Javier Veiga no seu momento, que tamén nos custou bastante, pero ao final acabou vindo... O máis curioso foi que, claro, el cando chegou coa que naquel momento era a súa moza, hoxe xa a súa muller, Marta Azas, que eu non contaba para... Ela chegou como a acompañalo, e digo, bueno, non pode ser, o sea, non pode ser que estean os dous aquí, actores como son, con moitas cousas, ela creo que estaba facendo bandolera naquel momento. E digo, Marta, teste que sentar, o sea, non estaba previsto, pero vamos a poñer unha silla, e claro, ela foi... E sentou, e dixome, bueno, veño de Cies, acabamos de chegar de Cies, teño os pés cheos de area, da igual, non sacamos os pés, non te preocupes, pero teste que... E sentouse, a verdad que foron os dous encantadores, houve moitas entrevistas, pero esa, en concreto, claro, foi improvisada total, digo, bueno, pois nada, pero non pode ser que esteas aquí e que non te vayamos a ter entrevistada, a verdade que accedeu, e agradezolle moito porque foi unha das que máis recordo. Bueno, pois conto tamén a miña, a ver, selecciono 3, a unha delas, el Sevilla, porque parece que foi un auténtico éxito de conseguir que este hombre super divertido, aparte meteuse moitísimo no xogo, nunca mellor dito, porque lle fixemos tamén como un xogo de preguntas, a ver canto coñecía das Rías Baixas, de canto coñecía da nosa zona, e meteuse total no xogo, así que foi unha maravilla telo no programa. E logo, pois un poquinho que decía Silvana, non esa temática un poquinho máis social, lembro a que lle fixemos a Xoga, a Organización de Xordos de Galicia, porque aí o noso compañeiro Paco estivo aí currando a tope como sempre, puxemos unha ventaniña pequeniña para que tamén a xente que forma parte dese colectivo puidese seguir a súa entrevista na que falaban deles a través desa ventaniña que lle puxemos aí en Pequerrecho. E logo a última tamén Merchi Álvarez de Galiciame, que leva tantos anos non nesa loita contra esa doenza, e tamén pois me gustara moito recibila no programa, é habitual non escoitala nos medios de comunicación, pero tamén nun ambiente un pouco máis distendido tamén para coñecela dunha forma un poquinho diferente, supoño que tamén como ti decías, non, de Carmen Avendaño. Claro, ao final o Verán Verán pois é un programa, pois como decimos sempre, non, que estamos presentando un programa fresco, divertido, de verán, aí pois o que intentas é sacar pois ese outro lado, non? Esa parte mellor que menos coñeces, claro. De Javier Gómez Noia, pois por exemplo, naquela entrevista, eu lembrome pois que lle preguntaba como era o seu día a día, que comía, que non comía, que pois aquelas cousas que mellor coñecemos menos, que son menos populares, non? Claro, e ademais no caso non deste tipo de personaxes, claro, a parte social e a parte de proximidade que decíades antes é moi importante. A veces non se trata de traer a grandes estrelas porque xa están noutros medios, senón traer a xente de preto, porque realmente é do que non estamos tan afeitos no resto de medios de comunicación. Todo o que fan, non? E todo o que teñen. Ademais é que é a oportunidade para coñecer cousas de aquí do lado que son, vamos, tan espectaculares ou máis das que hai fora. Bueno, pois as entrevistas son unha parte fundamental deste Verán Verán, pero as reportaxes, as festas, os eventos tampouco poden faltar neste programa, porque mira que andamos por toda a nosa contorna buscando esas festas, esas verbenas, o que nos atopemos por aí adiante. Non sei se lembrades algún deses eventos con algún cariño especial. Bueno, eu lembro moitas, porque ao final as festas, quero dicir, para os reportaxes son maravillosas, quero dicir. Pero hai unha que cando tiña que montarla digo, bueno, esta reportaxe vou non montar sen ningún problema,
que era a Romaría Vikinga de Catoira. De Catoira. Claro, Catoira. Aparte, lembrome que moitos anos foi o noso compañeiro Fernando, que moitos se lembrarán del, que iba vestido para a ocasión e acababa como empezaba, sabíamos como empezaba, pero acababa como Rosario Aurora. Esa reportaxe lembro con moito agarimo e logo tamén outra que nos chegaba de Telechantada que a mí me parecía moi curiosa, que era unha carreira de burros no Sabiñao. Ajá. Que era unha reportaxe moi curiosa que nos chegaba no trasano e logo hai as míticas como podría ser Feira Franca ou Ribadavia ou, bueno, outras moitas como mellor nos pode falar Úrsula. Sí, a ver, eu recordo que é un clásico, que non descubro nada novo, pero o Albariño, non? Porque é unha festa, bueno, é todo o conxunto do Albariño que sempre estuvo moi presente no verán, non? E que aparte a min pareceme, pois eso, que é unha carta de presentación maravillosa do Salnés e que lle teño moito cariño. Non é que sea especialmente curiosa, pero, bueno, nos naquele momento fixemos un programa moi vinculado, bueno, como sempre estuvo, non todos, e recordo con moito cariño, claro que sí. Claro, reportaxes, non sei, claro, como dicíamos antes, non? Nestas teles pequeniñas que temos que facer de todo un pouco, supoño que tamén en algún momento pues, tocou facer, lóxicamente, de reporteiras, e claro, cando vas a unha festa ou un evento deste tipo, nos podemos atopar con dous perfis de público, non? A xente na casa seguro que se dan de todo un pouco, pero especialmente a xente que está super emocionada, que prácticamente xa se bota o micrófono directamente, xa quere falar, e logo aqueles que te miran así de reollo de sácateme de diante, que non quero que me veñades os da tele. Vos erades seareiras de ir aí ao campo da festa a facer os reports ou preferíades agardar a que fose o reporteiro e agardar na redacción a que vos trouxesen o material? Bueno, pois depende, a ver, no meu caso, a mí sí que me tocou que eu traballaba pois nunha parte de informativos, logo tocaba a montaxe, estaba outros reporteiros. Se tivera que ir á festa, iría á festa encantada. Eu creo que ir á festa é maravilloso, logo hai festas que che veñen, bueno, ten a súa parte boa, a súa parte mala. Son duras, son duras. Porque na festa da auga, que se nos olvidou decir, tamén, ir á festa da auga tamén era todo... Temos aquí tamén a nosa compañeira Alba que anda por aquí, que chaverá ben sobre a festa da auga, a ti seguramente tamén, o mellor non sei que ficha unha vez. Pois mira, non me tocou, xa vou facer 8 anos, aquí nunca me tocou ir á festa da auga, tampouco vou dicir isto boca a boca moi cheo, non vai a ser. Xa está dicindo por aí, o ano que ven toca. Moi frecuentemente aquí o compañeiro David Algarra mollarse todos os anos. Claro, quero dicir, teña a súa parte boa, pero tamén a súa parte que tes que ir con un pouquiño de aguante, porque claro, vas á festa a traballar, pero ao fin e ao cabo é unha festa, quero dicir. Claro. Mira, falabas antes do noso compañeiro Fernando, precisamente de contadimos ver imaxes de Fernando perfectamente ataviada e con esa mini saia vikinga que levaba, e claro, Fernando foi un dos moitísimos reporteiros que pasaron por este programa. Eu, iso sí que non me deu tempo a calcular o dos presentadores, sí, pero o número de reporteiros foi imposible calcular, pero son dúcias e dúcias de persoas as que pasaron por aquí. Imos ver un vídeo no que facemos un repaso por algúns deses reporteiros, non están lóxicamente todos, pero ainda así, se nos están a ver, pois les mandamos un agarimoso saúdo e unha aperta a todos os reporteiros e reporteiras deste verán. Imos ver ese resumo dos nosos reporteiros, comezando por aquel mítico Pachi reporter das primeiras tempadas ata os dous reporteiros que tivemos nesta tempada 25 do verán, Tino e Carlos. Iker Casilla, hola amigo de Verán. Hoxe queremos achegarnos un pouquiño máis o que acontece en Sanxenxo. Para iso queremos visitar as nosas amigas da Oficina de Turismo de Sanxenxo, porque les vamos a contar un pouquiño máis como están as praias, que ambiente hai, que é o que hai que ver para todos aqueles que non coñecen ou que queren empezar este verano a ver que é o que hai que visitar. Para iso nos metemos aquí dentro. Milleiros de persoas pasearon esta polas rúas do concello de Noia. Un ano máis, a feira medieval congregou a moitísima xente que participaron nas actividades. David Bustamante ven a Taboiro para celebrar o 50 aniversario de Gealsa Rianxeira e poñer o broche de ouro unhas festas de verán cargadas de actividades. A estrela da noite aínda non saíu a estea, pero está previsto que o fagan nuns minutos. Mestura de arte e mestura de historia, situado mesmo no centro compostelán, na Praza do Obradoiro. O Hostal dos Reis Católicos abre as súas portas e as dos seus restaurantes para vostedes. Hola Rosa, hola amigos de Verán. Estamos en Porto do Son. No concello sonense celébrase hoxe a 18ª edición da súa Festa do Polvo. Sí, oen ben, non se equivocan, a Festa do Polvo, pero de comer.
Neste marco incomparable aquí na Praza da Quintana de Santiago de Compostela imos presenciar un dos espectáculos que conforman a programación de Verán na Rúa. O Rosal celebra esta fin de semana a 19ª edición da súa festa do viño. E se hai algo que nos gusta no Verán son as festas. Por iso hoxe nos achegamos ata aquí. A ver que nos atopamos. A programación para as festas de verán de Pontevedra xa está en marcha e durante a segunda metade do mes de xullo os protagonistas serán os máis cativos. Unha planificación que está pensada especialmente para eles, xa que poderán gozar de diversos contos, música, maxia ou obras de teatro como esta que están a ver entre outras ofertas culturais. Ao lonxe vese Catoira. Aí, amigos festeiros, estamos chegando a Catoira no noso galeón vikingo. Hoxe, espéranos unha longa noite rodeados de vikingos. Ola Silvana, hoxe ímonos a divertir e moito, porque Sanxenxo ten de todo, ten praia, ten terrazas, ten bo ambiente e tamén aquí pódense facer moitas actividades. Estamos na 8ª edición da Feira Tradicional de Caldas de Reis e aquí hoxe imos ter degustación de carne de caza e tamén imos estar co grupo Treixadura pola noite. Hoxe estamos en San Roque na Festa da Auga. Mira de que ambientazo hai hoxe aquí en Porto do Son. Se queren vir á Festa Hortera, teñen que remexer ben fondo no armario para non chamar a atención entre tanta cor. Canto máis nos poñamos en riba, mellor. Eu hoxe vinme aquí a Vilanova de Arousa, a San Roque do Monte, porque sabes unha cousa, celébrase o 120 aniversario da carreira de burros. Por fin chegou o verán, e con el as boas temperaturas, o sol e as praias. Este ano no Verán imos a coñecer cal é a mellor praia de Sanxenxo. O Concello de Meis celebra o San Bieito cun amplo programa cultural, musical e festivo. Temos de todo, temos misas, show cooking, charanga e, por suposto, a pandemia non vai a poder cos callos. Hola Dani, hola amigos do Verán. Hoxe viñemos a Tameaño, a súa festa do viño. Imos a ver si nos dan un viño e, bueno, de paso vamos a falar con alguén. Así que nada, conto xa ahora. Aquí estamos nas festas de Sanxenxo, nas festas de San Xinés e nas festas do turista. Estamos falando con un montón de xente de todos lados, desde Madrid, desde Córdoba, desde Portugal. Aquí veu xente de todo o planeta, veu. Bueno, pois aí estaban os nosos queridísimos reporteiros de toda esta longa historia do Verán. Como vos quedachedes despois de ver tanto talento e tanta cara coñecida, ademais, moita cara coñecida, decía eu, pero sigo traballando no Verán. De moitos sí que me lembraba, porque fora dos 4 anos nos que estiven eu, pero de moitos outros non tiña nin idea que estiveran de reporteiros para aquí, para o Verán, unha maravilla. Cantos temas, en cantos sitios estuvo o programa, cantas cosas se contaron, unha maravilla. Aquí vemos a Fátima Mella, que é un rostro habitual da TVG, tamén a David Valverde, que anda agora por Telecinco aí con Ana Rosa, tamén a Tania Deiras, de todo un pouco, e tamén estaba aí Fernando, xa acabas de ver, non? Fernando Vivíao, eso sí que é verdad. Bueno, e tamén os meus compañeros que son, claro, de Canal Rías Baixas toda a vida, a Fran Uxía e a nosa compañeira Alba García, que temos aquí detrás das cámaras hoxe, que tamén fixo aí os seus pinitos no Verán. Tamén se lle nota aí un cambio de look a nosa compañeira Alba, non? Notase, o flequillo cambia. Consérvase moi ben. Por suposto, eso sí. Vamos a decir o contrario porque está aí detrás, claro, te queremos, pero... Bueno, e ademais tamén quería aproveitar para recoñecer, ademais do traballazo que fixeron os meus compañeiros neste Verán de 2024, pois o traballazo que fixeron os nosos reporteiros no ano 2020 e no ano 2021. 2020 Juanma Lorenzo foi o noso reporteiro e 2021 foi Jacobo, aí están a ver, compañeiro agora da cadena SER, foi tamén o noso reporteiro, porque claro, que maravilla de eventos, que maravilla de Verán e de todo, pero cunha pandemia, como enchemos un programa que vive das festas e dos eventos, e fixeron un traballazo os dous, tanto Juanma como Jacobo, pois para seguir levando Que había excursiñas, pero logo ao final tiñas que sacar ti mogollón de, imagino, non? Nese verán, mogollón de festas, mogollón de contidos, tiñas que chamar, levantar, cando realmente... Claro, Juanma, por exemplo, é que non lle quedou cousa por probar aquí en Sanxenxo, probou pedaleta, probou cabalo, probou de todo que había, probou de todo. E ademais, nun momento no que aínda máis, a xente o que vimos falando, necesitaba, non, na súa casa ter algún tipo de contido, acompañamento, e máis aínda se te enseñaban o que pasaba ao lado da casa, o sea que Juanma, mérito. Aí está, pois aí está tamén unha aperta para Juanma e para Jacobo e para o resto tamén de reporteiros e reporteiras deste
deste verán. Seguimos recibindo, por certo, felicitacións de xente que pasou por aquí polo programa. Xa habíamos antes nese resumo dos presentadores e presentadoras Reyes Cabero, que se encargou deste programa no ano 2014 e hoxe tamén quixo formar parte deste 25 aniversario. Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Es un placer enorme estar con vosco nesta celebración. Creo que este ano cumpre Verán 25 anos. É un placer lembrar con vosco o meu paso polo programa Verán no ano 2014. Eu espero que sexan moitos anos máis, polo menos 25 anos máis de Verán. Eu vos mando un biquiño, unha aperta dende a miña terra, Valladolid, aquí en Castilla e León. Pois aí estaba Reyes, moitísimas grazas por mandarnos esta felicitación e tamén unha aperta para ti. 25 anos de Verán, que xa son moitos anos e claro, estamos aquí con Silvana e con Úrsula. Que os parece se xogamos tamén un pouquiño? O que queiras. Veña, o xogo chamase Antes ou Despois do Verán. Vos dicir unha serie de programas de televisión e vos tedes que adivinar se foron antes ou despois. Antes ou despois, efectivamente. Lembramos que o Verán arrancou no ano 1999, 25 tempadas ininterrompidas de emisión, así que comezamos con outro clásico da televisión tamén en España, non? O Saber e Ganar. Antes ou despois do Verán. Antes. Bueno, esta era fácil. Saber e Ganar arrancou no ano 1997 e leva pois en daquela en emisión tamén de forma... Tampouco tanto. Non se levantando, pensé que se levaría un tempo. Veña, outro tamén emblemático da televisión en España como foi Gran Hermano. Antes ou despois do Verán. Despois, diría. Sí, eu creo que despois, sí. Bueno, despois, pero polos pelos, foi no ano 2000, parece que foi máis recente, pero foi no ano 2000 o Gran Hermano. Caramba, sí, pues porque eu pensei que, fíjate, eu dixen despois, pensando pero que fora bastante despois. Somos dun tempo, somos case dun tempo. Seguinte, Supervivientes, antes ou despois do Verán. Despois. Sí, esta era fácil, sí. Esta é máis recente. Comezou as súas emisións no ano 2003, esta era fácil. Veña, outro co que andamos aí facendo a competencia. Luar, antes ou despois do Verán. Antes. Efectivamente, dende o ano 1992 está tamén en antena o Luar da Televisión de Galicia. Xa o último, había que meter algo. El hormiguero, antes ou despois do Verán. Despois, efectivamente. Despois foi no ano 2006. Continúa de forma ininterrompida, se lle deixa noutra cadena seguir ou non, xa veremos, que está o tema moi candente, pero de momento aí leva dende o ano 2006, aí en Antena 3 precisamente, compañeiros de Úrsula. Ahora ten un forte rival, ten agora, pero... Bueno, non hai rival tamén, hoxe noutra cadea tamén Galicia arranca a tempada de un programa que acabo de citar e non pasa nada, que estamos os do Verán, pois hai que competir, pois competimos. Hai que competir e seguir mellorando todos, iso é importante. Mira, deste xogo podemos sacar unha conclusión porque estivemos formando parte dun programa que efectivamente é un dos máis lonxevos da historia da televisión en España, porque claro, moitas veces hai adaptacións, se lles cambia o título, pasan de ser semanais a diarios, pasan moitas historias, non? Pero neste caso, tal cual, mantemos a esencia mesma do Verán, do mesmo xeito que estes programas que acabamos de citar no xogo, que se sente formar parte tamén un pouquechiño, non? Desa historia da televisión en España. Pois maravillosamente ben. En primeiro lugar non tiña ni idea, fíjate que cumplía 25 anos e teño que darche os parabéns porque vaya currazo de programa que estás dando, Dani? Estivemos tamén Alba, compañeira, e eu tamén estivemos aí revisando todo o arquivo, que non é un traballo menor. E ademais ti falabas de cintas, quero decir, que hai cousas que non están digitalizadas. Sí. Claro, reporteiros, entrevistas, quero decir, vaya... Claro, que non tiña ni idea, claro, cando empecé a presentar o Verán, coñecía este programa, pero claro, coñecío de anterior, de Raquel, sabía porque a Úrsula tamén o coñecía, que tamén o presentara, pero claro, non tiña ni idea que comenzaron no 99, ne que neste ano cumpría pois as súas bodas de prata. Pois aí está, e como non íamos a facer aquí unha celebración, como non? Como se merece. Que dá gusto que os cumpra e sobre todo eso, que se siga apostando por este tipo de formatos, non? Porque ao final todos sabemos que cada vez máis as cousas
pequenas, por así decirlo, é máis difícil de mantelas, non? Os xigantes en todos os aspectos acaban copando todo. Entonces é genial que se manteñan este tipo de formatos, que se aposte por este tipo de entretemento, que ao final é moi de proximidade e que eu creo que é moi necesario. Bueno, eso comentábamos antes, non, a importancia dos equipos, non? Porque claro, nós aquí estamos pois sorrindo, maquillados, peinados, maravillosos e maravillosas, pero claro, o que decíades vos antes, non? A importancia de ter detrás o equipo que nos axude a preparar todo isto, porque detrás do que non se ve, pois temos focos, temos cámaras, temos de todo un pouco, e a importancia, non, de que todos botemos unha man, non? O que comentabades un poquiño antes. Bueno, o equipo creo que é fundamental, traballar con un equipo como este, eu creo que tamén estarás de acordo comigo, Dani, que é unha maravilla, sínteste como, pois non digo como no sofá da túa casa, pero bueno, a veces parece a casa pero isto, no, pero é como casi como a casa, que decía antes, non, estás casi máis tempo coa xente que te estás hoxe aquí que a veces cos propios da casa, entonces ter un equipo como este é unha maravilla, polo menos eu así o vivín. Sí, e ademais é eso, é a maneira de que se transmita. Eu creo que ao final, cando estás, bueno, en calquera cousa que teña que ver, non, coa televisión, ao final é así, pero sobre todo no entretenimento, eso notase, o sea, ti non podes chegar aquí e estar pasando fatal e agobiado, porque non transmites a mesma enerxía, o mesmo rollo, ¿no? Claro. Entón, ao final, que se vexa eso é o resultado de todo un equipo traballando xunto. Bueno, pois nesta tempada de 2024 do Verán tivemos aquí detrás das cámaras a Nacho Limetre, encargado tamén de sacarlle fotos ás sandalias de Silvana, a David Algarra aí coa grúa, co guindastre, subindo e baixando para facer eses planos tan chulos, ese plano xeral, e tamén deste lado o plano das invitadas a María Jo Piñeiro, e tamén andiveron por aquí Manu Martínez e Hugo Leonardo tamén como operadores de cámara, e deixome nomes importantes tamén de Telesalnés Canal Rías Baixas, xa vos dichedes conta, non? Ramón Fariña, Paco Costa, Martín Rey, e por que os deixo nunha parte, unha mención especial, casi un premio honorífico, porque eles levan as 25 tempadas, levan o pleno 25 aquí do Verán, así que menos que darlles un recoñecemento tanto a Ramón como a Martín, e especialmente eu quero dar tamén a Paco ese recoñecemento, porque Paco é un todoterreno absoluto que temos na tele, así que 25 tempadas, eles víronos pasar a todos por aquí, víronos medrar, víronos, no vosso caso, pois pasar, marchar, e agora ese reencontro tamén con eles, non? Sí. Bueno, maravillosa, además teño que decir que teñen un pacto co diaño, porque están igual, digo yo, é unha maravilla. Pero bueno, o que ti dis, non? Que é unha maravilla, que son todo terreno, que están para todo, que se fixa no último detalle, que non entre o vento, que o sonido vaya limpo, que a imaxe este ben, e traballar así é un auténtico luxo. E volver despois de varias tempadas, que o cariño e o recibimento sea tan bo, pois é unha maravilla. Bueno, pois, se vos parece, ímolo ir deixando aquí, imos marchar cun resumo de tantísima xente que pasou daquela por Telesalnés, agora Canal Rías Baixas. Imos facer un resumo en imaxes de arquivo tamén do que era Canal Rías Baixas, o que era Telesalnés nos seus inicios, e do que somos agora tamén. Imos mesturar esas imaxes do pasado con imaxes, ese making of que tamén o noso compañeiro Nacho elabora cada verán, porque sempre nos pilla por aquí detrás das cámaras grabándonos así como quen non quera cousa, pois serve para cousas como a que imos ver de contado. Ademais, pois iso, queda inmortalizado, porque gusta ver tanto a xente que estivo aquí no pasado como aos que agora facemos que este programa sexa unha realidade. Con isto xa nos despedimos. Quero darlle, por suposto, as grazas a todos vostedes un ano máis por estar aí do outro lado seguindo o Verán. Tamén moitísimas grazas ás teles colaboradoras que nos siguen acompañando 25 tempadas despois, e tamén, como non, grazas aos nosos patrocinadores, por suposto, o Concello de Sanxenxo, a Martín Codas, a adega Martín Codas e o Camping Ría de Arosa, que foron os patrocinadores deste ano, desta tempada 25 do Verán, e, como non, tamén todo o noso agradecemento ao equipo de Pasi, que se encargan da parte do estilismo, non? De poñernos así de maravillosos e así de guapos e guapas, pois neste Verán. Poden facerlle tamén unha visita, se queren, en Dena, no Concello de Meaño, a Pasi Peluquería. Creo que xa non me queda nada máis que agradecer, xa non me queda nada máis que felicitar. Foi un auténtico prazer, Silvana, Úrsula, tervos hoxe aquí connosco no Verán, e, bueno, pois facer
facer un repaso de todo o que deu de sí este programa nestes 25 anos. O prazer, eu teño que decir que, bueno, é noso totalmente, moitísimas grazas polo convite e parabéns, de verdad, unha vez máis polo enorme traballo, parabéns por esos 25 anos e por moitos máis. Bueno, pois xa sabedes... Que sigamos sumando, que eso é importante. E como di Silvana, parabéns porque o programa, o recopilatorio é maravilloso. Bueno, pois xa sabedes cal é o ritual final de todas as entrevistas, pois isto sabedes lo de sobra, non? Hombre, hai que coller as copas de Martín Codax. A de Úrsula. Ese para Úrsula. E a brindar. Moitísimas grazas. Por o verán e por vos. Graciñas. E por 25 anos máis. Creo que solo estás grabando David. Es el que más tengo es de David porque tiene unos ojos que flipan. Benvidos a Peluquería Fácil. Ahí tenemos a Selva Moril, la mejor presentadora del Verán. Bueno, aquí me pillades, non? Cos últimos retoques de producción do Verán. Estas piedras suelen. Ni fu ni fa. A ver, plano ahí, joder, por fin trabajando. Hostia, otra vez Paco en el plano. Joder, pero tú quieres salir siempre, Paco. Tú quieres salir siempre, es que... Tío, válido. Yo no quería salir, pero... Y Nacho Lime detrás de las cámaras. Siempre. Mira, la Berlina, ¿cómo estás? Gracias, David. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.